queixo mazarico está feito con leite crudo, é o sabor de sempre, o sabor do que facía a avoa, é o que recorda do que facía a avoa nas casas antes. Eu digo que hai que probalo, e comprobalo xa non hai moito máis que dicir. Eu son Verónica Dieguez, xerente de Queixos Mazarico. Esta idea xurdiu fai 8 anos polo baixo precio do leite. Nós temos ganadería da que sacamos o leite para os nosos queixos. Bueno, pois eso que decía, polo baixo precio do leite, pois decidimos darlle un valor engadido e bueno, montamos isto. Primeiro foi así como un pouco experimento e bueno, pois co paso do tempo estamos contentos e funciona ben. Somos socios, meus pais e máis eu, desde que eu me incorporei, fixemos a sociedade. Somos 3 socios e temos un chico con nos traballando. Na queixería temos unha rapaza que leva con nos a varios anos en fabricación e un chico no reparto. Aquí xa facía queixos miña abuela, queixos que vendía nas feiras fai moitos anos, despois deixáronse moitos anos desde que ela deixou a ganadería que colleu miña nai e, bueno, agora pois sigo eu tamén. Miña abuela vendía queixos así esporádicamente nas feiras e tal, entonces pois sempre tiñamos eso de costumbre, digamos, de facelos e tal. E como pois había que buscar salida por algún lado, cando eu me incorporei á granxa, pois buscamos esta saída. Sacamos 3 tipos de queixo. Queixo fresco, o queixo fresco é dun día para outro, ten sobre unha semana de caducidade. Despois temos o queixo cremoso, que é un queixo de uns 12 días, máis ou menos, que é un queixo cunha corteza amarilla, e está pois, moi cremoso por adentro, desde que se vai desfacendo polo plato, digamos. Despois temos o queixo curado, que ten sobre 3 meses de curación, a veces máis, a veces menos, porque, bueno, non se curan moito, digamos, non lles dá tempo, pero, bueno, temos o curado tamén, e están todos moi ricos, claro. Aquí o normal é facer queixo cremoso, un queixo tetilla, un arzúa ulloa, lle chamamos por esta zona. Queixo fresco, como os que facían as abuelas antes, como que facía, bueno, o que decía antes miña abuela fai anos e todo eso, sí que é máis especial, digamos. E o queixo curado é o queixo da naviza. O queixo da naviza máis ben só o facían as señoras nas casas e o curaban no hórreo ou metido en algún cereal ou algo así. Hai que dicir que todos os nosos queixos son feitos con leite cruda, entonces tamén é moi diferente. É un sabor moito máis aos queixos de antes. Podemos dicir que a semana sacamos sobre 700 queixos, por exemplo, máis ou menos. Non todas as semanas salen igual, ni moito menos, pero máis ou menos salirán sobre 700 queixos. Podémolos atopar en casi calquer provincia, digamos. Temos 2 furgonetas cas que salimos a reparto todos os días e, bueno, cada día para unha zona diferente, para chegar aos máximos sitios posibles. A mí no rural gustoume sempre, sempre tirei moito pa casa, digamos, e sempre me gustou, pero houve unha etapa na que, pois, o típico, estás saindo de estudiar, pois, buscas outras alternativas porque ves que teus pais botan moitas horas no que era, bueno, na granxa e todo eso, son traballos que, bueno, que quitan o seu... provei, digamos, pero xa só o que a proba xa me chegou e viñen o máis pronto posible para aquí. Prepareime, bueno, para quedarme na granxa e sacamos este proxecto adiante, entonces pois xa quedei aquí. Emprender no rural agora é máis fácil do que era antes. A ver, sigues tendo problemas, que sei, estilo de que internet moitas veces non chega ou os repartidores son un pouco reacios a vir ao rural traerche paquetes mismamente,
ou, a ver, aquí, tanto o que é a ganadería como a queixería, pois, tes que ter movimento. E iso que estamos, pois, a 4 km de Monterroso, estamos moi cerquiña, pero, bueno, eu creo que ese. Despois, o que é o traballo no campo, iso todo, eu non lle vexo problema ningún. Eu creo que todo o mundo que teña algo de atrás, máis ben, o sea, que teña seus pais, que teña seus abuelos, que teña algo, pois sempre podes, éche máis fácil emprender no tal, digamos. Detrás dun queixo hai moitas horas de traballo, desde que empezamos moi cedo a ordeñar, bueno, o cuidado das vacas e todo eso, despois fabricamos, facemos os queixos, a veces solo pola mañá, os queixos fanse despois de cada ordeño, a veces solo pola mañá, pero a maioría das veces fanse despois do ordeño da noite tamén, polo cal acabamos bastante tarde de facelos, o sea que gastamos moitas horas neles logo, pero, bueno, despois ver a satisfacción de que che está indo ben e de que a xente valora o produto que faz e todo iso, pois, ao final, é unha recompensa moi boa.